Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Unha das artistas polifacéticas coas que me honro compartir espazo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor, é Olivia Canoura Rozas. Hai xa tempo que veño observando as aportacións que Olivia fai dentro do noso grupo. Tamén sígoa nas redes, sentíndome entusiasmado coas súas sesudas reflexións coas que enriquece considerablemente este complicado mundo informático. Olivia, ademais de ser unha magnífica artista pictórica, ten un perfecto dominio da palabra. Hoxe, niste espazo das madrugadas, porei voz a unha desas reflexións filosóficas que Olivia no número 20 da nosa revista regálanos co título de Onde durme a auga. Onde durme a auga. Non hai vida sen auga, e non hai auga sen movemento. Todo comeza igual, cunha pinga de líquido vital, unha vibración mínima no ventre escuro da terra, unha chispa líquida que aínda non sabe se será río, mar ou bágoa, pero existe e iso abonda. A vida tamén comeza así, sen forma, un tremor, unha posibilidade, unha corrente subterránea que se abre paso onde non hai camiño. A auga nace e non pregunta, deslízase, cóase, busca gretas, atópaas e se non as hai, invéntaas, amóldase ao que atopa, ás veces suave, ás veces violenta, pero sempre segue como a vida que tampouco pide permiso, que brota entre ruínas, entre dúbidas, entre rochas secas, que ás veces flúe tranquila e ás veces arrasa con todo, que se ensancha nos vales e se encabrita nas pendentes, que lembra en cada curva que non hai camiño recto para chegar a ser. A auga aprende a volverse transparente cando é ignorada, a excavar cando a bloquean, a voar se é necesario, porque cando non pode correr, evapórase, sobe ao ceo, faise nube e agarda. Porque a auga non desaparece, transfórmase, como a vida. Grazas, Olivia.